Bos días a todos e a todas. Somos os nenos e nenas de segundo de primaria e imos falar de Rosa María Ferreira Castro. Quen é esa? Quen vai ser a nosa directora? Rosa María Ferreira Castro naceu na Estrada o ano 1959. É mestra diplomada por EGB nas especialidades de primaria, lingua galega, matemáticas e ciencias da natureza. O primeiro día do seu laboro docente foi o ano 1980, no CEIP Ramón da Bandeira. En 1978 obtuvo o destino definitivo en Escola Educativa Infantil de Catoira. Despois tuvo praza no Colexio do Foxo, onde leva 33 anos traballando e 26 sendo directora. Organizou a festa dos pereiriños durante 10 anos. É responsable da Biblioteca Xosé Neira Vilas de 2014. Participou nunha campaña a prol de Cáritas que conseguiu ganar 10.000 euros ca venda do libro do mestre Xosé Luna. Escribeu o texto Don Olimpo Arcacaldas no CEIP do Foxo. O 24 de outubro de 2023 celebramos o Día das Bibliotecas Escolares e ela e Rosa dounos unha charla e non fixémoslle unha homenaxe. Imos falar un pouquiño de Rosa. Ela manda no cole porque é a directora. Ela sabe moitas matemáticas porque é a profe de matemáticas. Ela dalle matemáticas aos alumnos de sexto e de quinto. A meu irmán E ten un fillo que se chamaba... como se chama? ¡Carlos! Eso, Carlos! un día fomos de excursión e ninguén traía merenda e dounos unhas galletas. Ai, que ricas! Min convenceume moito de vir ao cole. O primeiro día tuve medo, pero foi boa. Este é un pequeno resumo do que é Rosa, porque Rosa en realidade é... todo! A escola é ese sitio cheo de vivencias e de emocións, un sitio onde aprendemos a convivir e a ser persoas. Cando che preguntan, para ti, como sería a escola ideal? Eu digo, pechada. A escola é ese sitio onde todos os anos se lle fai unha despedida aos de sexto, onde todo o mundo chora, hai apertas, vídeos emotivos, nin que se mudaran de país. A escola é ese lugar onde todo canto hai coincide coa hora de educación física, que é o día da árbore, hai que baixar a plantar na hora de educación física, que é o día do libro, hai que baixar á biblioteca na hora de educación física, que é o día da marmota, hai que ver se a marmota sai da cova ou non na hora de educación física. Pero os profes sempre din, tranquilos, xa recuperaremos, sí, xa recuperaremos. A escola é ese lugar que cando traes algo rico de merenda venche medio España a pedirche un cacho. Ah, pero non vindes que non traigo manzana, A escola é ese lugar onde un día do ano a mestra botoume a bronca por echarme unha cesta. Unha desas tardes aburridas e insoportables. Eu díxelle, pero dormir é bo, profe, activa as neuronas. Tampouco lía por eso tamén. A escola é ese sitio onde hai uns corredores que non se pode correr. Pois vai a broma. A escola é ese lugar onde os mestres din, a ver, un voluntario. Claro, ti levantas a man para quedar ben. E resulta que era para carrexar 20 mesas, 6 bancos de 2 metros de longo e colocar todas as sillas no salón de actos para o festival de fin de curso. A escola é ese lugar onde o día de fútbol baixamos como a mismísimos coches de Fórmula 1.
derrapando nas curvas para chegar aos primeiros, como se o equipo que chegara antes xa lle deran 2 goles de ventaxa. A escola é ese lugar onde un día a mestra preguntoume se fixera os deberes. Eu respondín que non. A mestra, toda furiosa, díxome por que non os fixera. Eu respondín: profe, porque os deberes eran para a casa. Eu vivo nun piso. Mi madrina, como se puso? A escola é ese lugar onde os mestres din eses refráns que ninguén entende. Pero claro, hai que dicir que si os pillaches. A escola é ese lugar onde un día que case hai lume, porque se incendiou a caldeira, os mestres din: non corrades. E xa nos ves a nós correndo despavoridos para salvar as nosas vidas. A pesar de todo isto, a escola é ese lugar onde aprendemos a convivir e a ser persoas. E eso debemoslle a todas as mestres e mestres que nos apoian e nos coidan. Moitas grazas. Agora vou a ver se sae unha marmota. Ai non, que é a hora de educación física. Bo día, somos os nenos e nenas do Foxo. A veces xogamos a cousas diferentes, pero non son as de sempre. Hoxe imos contar un pouco dun xoguete co que disfrutaban os nosos avós, pero que en realidade teñen máis de 4.000 anos. Dale! Isto é o trompo, un obxeto de madeira con figura de pera e no extremo unha punta de ferro. Sí, pero para xogar precisades ter un cordel que se chama violín ou barazo. Meu avó fíxome pero non lle chama trompo, chamalle buxaina e díxome que se facía con madeira de buxo porque é máis dura. Os Blade logo tamén son trompos. Home, pois sí. E como se xoga? Enróscase a piola no trompo, empezando polo ferriño, arredor do trompo ata rematar o cordel. Mira, así. Queres probar? Sí, déixame probar. Tiveches sorte, bailou, pero mellor tiralo nun chan sin pedras. Pero agora, señorita, proba a ver se che sai. Tamén podemos xogar ao círculo. Imos facer o círculo, colla a baraza, agarra e fai unha roda. Agora tira o dentro do círculo, se sai do círculo gañaches. Isto é moi difícil. Mellor o círculo que xogamos do cesto. Nós oímos tirar. E ti por que sabes dos trompos? Porque unha vez contoume o meu irmán que visitara o cole Susana Godoy, que seica ten unha colección de trompos tremendo. Por iso eu vi na biblioteca pereiriños que tiñan debuxos de trompo. Sí, tamén vin eu o Chilomirlos, que tamén é outro libro que fala de trompos. Deixarse de lerias que me toca a min. Non me deu tempo. Xa, temos que entrar. Que pena, co ben que estábamos pasando. Pedimos os trompos ao profe Xosé e mañá xogamos outra vez. Sí! Hoxe visítanos José López Suevos Otero, máis coñecido como Pepo Suevos. Naceu en Ferrol en 1971. É un actor galego. Comezou como contacontos e dende entón ten participado en multitude de longametraxes con papéis secundarios, así como na maioría das series máis coñecidas da TVG. Conta con gran experiencia como contacontos e como cómico. Pepo participou nunha chea de películas dende o ano
2002, que fixo Entre bateas, de Jorge Coira. Tamén participou na Esmorga no 2014, que en A Ferro Mata ou en As Bestas, de Rodrigo Sorogoyen do 2022. Na televisión participou en moitas das series máis coñecidas, pero xa no ano 1992 saiu no lugar co seu papel de cómico. Tamén sae nas series españolas máis populares que podemos ver hoxe en Netflix. Sabemos que comezaches como contacontos. Gustache ler contos ou só contalos? Bueno, gustan as dúas cousas. Normalmente prefiro contalos porque a maioría das cousas que conto non están escritas. Son cousas que se me ocorren a min, que as invento, ou son historias que me chegaron así de oídas, e non hai, digamos que o contacontos que eu practiquei, que casi non fago xa, non ten moito que ver cos contos tradicionais que son coñecidos por todo o mundo, senón que son un pouco pois historias da cultura galega, da tradición, ou cousas que coñecín eu que pasaron así en primeira persoa, e doulles a miña versión e interpretos a miña maneira, pero en principio non son moito de ler, prefiro contar. Como descubriches que querías ser actor? Pois o de actor foi un pouco así accidental. O primeiro que descubrín é que me gustaba contar cousas e entreter a xente, pero non me plantexaba como unha cousa actoral, senón máis ben como unha cousa narrativa, tipo contacontos ou tipo cómico, que eso descubrino sendo espectador, vendo a outros compañeros traballar, dixen, iso gustame a min e creo que podo facer, máis ou menos. Pero despois, o de facerme actor foi un pouco casualidade, porque o estar metido no entorno da xente que facía teatro e facía televisión, pois como teño unhas características físicas, aparte de ser guapo, son tamén grande e forte, pois non había demasiados actores que encaixasen así neste tipo de corpo que teño eu. Entón, cando facía falta alguén así gordo e moi característico, ese tipo de cousas, pois descubriron que había alguén ao que se podía chamar, e empecé facendo así ese tipo de papéis, un pouco por constitución física. Despois xa, unha vez que coñecín o mundiño ese, pois xa dixen, non, agora quero facer máis cousas. E entón, pois, a partir de aí, empecé a intentar xa dedicarme un pouco con máis dedicación, non? máis en serio. E nada, pois, unha vez que o descubres xa non podes parar. Hai algunha pregunta máis? Cortamos? Tamén és humorista. Gústache contar chistes ou facer rir a xente cos teus contos? Pois eu creo que prefiro os meus contos. Os chistes non te crees que se me dan moi ben. Sabes o que fago moito últimamente é meterme coa xente, que parece que está como moi de moda, e participar co público, non integralos nas actuacións. Entón, eu evidentemente teño unhas cousas preparadas, porque nunca sabes como vas a ir as actuacións, pero sí que me gusta moito xogar tamén co que pasa cada momento, sabes? Se vexo alguén no público que estornuda, pois pregúntolle se dormiu ao aire libre, por exemplo. Entón, a partir de aí empezo unha conversa que me dá pé para meter trangalladas miñas, e iso faime estar, oblígame a estar un pouco máis concentrado, un pouco máis metido na actuación. Pero, bueno, os chistes tamén hai nos moi bons, o que pasa que eu non teño moita gracia para os chistes. Podernos contar algunha anécdota da grabación de Bestas? Ui, a ver, Podería contar varias, pero por non meterme en cousas técnicas, que pasaron cousas técnicas tamén, que teñen que ver coas construcións de personaxes e tal, o máis complicado das Bestas foi o tema de ter que traballar con un montón de animais, porque nós gravamos nas escenas que me tocaron a min, gravamos nunha feira de gando, entón estaba teigado de vacas, de ovellas, de porcos, entón o ruido que fai todo iso, porque se xa a xente ás veces é difícil conseguir que estea calada, imagina que tean caladas 150 vacas para poder gravar. Entón iso obrigounos a ter que berrar moitísimo cando estábamos, cada vez que nos metíamos no plano, e
e na escena empezábamos a rodala, pois tiñamos que berrear por encima de todo o que se escoitaba de fondo. Ainda por riba era unha nave con, digamos, cun teito como metálico, entón había un eco terrorífico, entón, en vez de, se a escena sería falar, pois non teño o que che tiña que dar, pois tiñamos que dicir, non teño o que che tiña que dar, por culpa das vacas que había e de todo o boreo de fondo, pero sacámoslo adiante, ao final quedou unha película bastante boa. Apareces nas películas como actor secundario? Gústache? Bueno, gústame aparecer na película, como sexa. Agora, sí que é certo que teño moita máis, digamos, traxectoria como secundario, porque, bueno, eu teño un perfil que non encaixa, vou non contar así, para non botarme así pedra no meu propio tellado. Creo que as historias que se contan habitualmente no cine e na televisión están protagonizadas por personaxes que están un pouco máis afastados do meu perfil. Eu normalmente encarno personaxes moi concretos, non? Que se dedican a determinadas cousas, e sobre todo se me asocia moito con delincuentes que non ten nada que ver coa vida real, pero sí que é un pouco a tendencia que teñen os directores cando me contratan, e entón, pois, normalmente teño algunha peli na que son un pouco máis protagonista, algunha serie, pero normal sí que faga personaxes máis secundarios, máis pequenos, pero igual de importantes que os outros, porque ao final xa sabedes que as películas e as series é un traballo en equipo e non pode fallar nada, ni ningún dos actores, sexa do tamaño que sexa o seu papel, ni ningún dos técnicos, porque tan mal queda unha escena se a fai mal un actor, por pequeno que sexa o papel, como se está mal iluminada, como se hai un ruido de fondo que non debía de entrar. Entón, todos temos que estar aí na mesma dirección, no mesmo barco, e, sí, normalmente personaxes secundarios, incluso de reparto, que ainda é máis pequeno, pero encantado, que veñan todos que faga falta. Ou queres facer unha película como protagonista? Por suposto, teño que facela, xa estou tardando. Teño unha xa, teño unha que, de feito, eu sempre comento que foi a miña primeira película, chamase Entre Bateas. Bueno, non foi, en realidade non foi a primeira, porque 3 días antes de empezar a rodar Entre Bateas, chamaronme para facer unha cousa moi pequeniña noutra película, que se chama Ilegal. Entón, realmente a primeira que rodei foi Ilegal, pero a primeira que saiu foi Entre Bateas. E en Entre Bateas fixen un coprotagonista con Miguel de Lira, con un dos grandes de Galicia, e casualmente nesa única peli que son o prota estive nominado a mellor actor. Entón eu quero creer que se me dan protagonistas, pois que os vou defender sen problema ningún. O que pasa que de momento non se atreven ainda. Xa vou me xubilar, é o protagonista que non ven. Así que vamos facer. Pero sí, claro, cando queiran que me chamen, que eu fago o prota, como se hai que facer 2 protas. Nas túas redes publicaches vídeos de apoio aos montes de Sabucedo. Influiu que participaras na película de bestas? Ou tes algunha outra vinculación coas bestas de Sabucedo? Bueno, teño certa vinculación porque eu estou casado cunha rapaza da Estrada, para empezar. Entón, xa tiven que vir moitas veces a hacer noite boa aquí cerca. Entón, sí, bueno, coñecía Sabucedo, teño ido a Rapa. Fixeron a vez unha campaña publicitaria para unha marca de cervexa de aquí de Galicia que tamén tiña que ver coa Rapa, rodámoslo ali, bueno. Entón, si tiña coñecemento do tema, e claro, toda a casuística dos eólicos, pois casi aparece ao mesmo tempo que se empeza a rodar as bestas. Entón, digamos que foi un proceso paralelo, e cando inda por riba, desde a Asociación da Rapa, nos dan un premio á película pola vinculación na defensa dos montes e todo isto, e Rodrigo Sorogoyen, o director, encárgame a min ir a buscalo, o premio, a recollelo, e falar un pouco o nome da película, pois eu aproveitei para dicir un pouco o que pensaba, porque eu creo que hai moitas formas de facer as cousas. Entón, o progreso está ben, pero non ten por que arrasar con todo. Hai maneiras e maneiras. Entón, un pouco é o que se busca, que a través das persoas que podemos ter un pouco de
voz pública, pois que se colla un pouco de conciencia do que está pasando e de como ao mellor se pode deseñar de outra maneira, que non é ir en contra do que se quere facer, porque as enerxías renovables, pois evidentemente son o futuro, pero hai que buscar ao mellor unha forma que respecte a todos, non? Que non deixe males maiores polo camiño. Un paxariño contounos que a túa familia política é da Estrada. Gustache vir pola Estrada ou son só visitas familiares? Non, eu de vez en cando veño, ainda boto aquí unha boa tarde de paseo e veño ás veces a comer ou a cear, ou gústame porque ao final son 20 e tantos anos, xa non quero botar a conta, pero son 20 e tantos anos, entón sí que teño vido moitas veces, teño vido a outras cousas, teño vido a xogar ao baloncesto tamén contra algún matao que había aquí que xogaba nos equipos da Estrada. A verdade é que está moi presente na miña vida. O que pasa é que os meus sogros agora, desde que foi a pandemia do coronavirus, houve como unha aposta para cambiar o modo de vida e hai moita xente que fuxiu cara ao rural. Entón eles teñen unha casa na zona do Salnés, en Meis, e para a pandemia decidiron marchar para ali porque ian estar moito máis a gusto, acostumbraronse a vivir ali e agora pasan moito máis tempo ali do que pasan aquí na Estrada. Un fallo moi claro pola súa parte, tamén xo digo, pero bueno, deciden eles na súa vida. Entón agora, por tema familiar, veño menos, inda que sigue estando aquí o meu cuñado, o meu sobrinho e tal, pois deixome caer. E últimamente collinlle gusto a vir comelo o día da feira, comelo polvo aquí, ali ás carpas, ou seja que mira, cousas que antes non facía, agora estou nas facendo máis. Co cal, sí, vamos poñer que a Estrada é bastante importante na miña vida, ainda cos meus sogros vivindo fora. Podes contarnos algo de algún proxecto no que estés traballando? Imos verte pronto na gran pantalla ou TV. Pois sí, idesme ver en TV e en gran pantalla, nas dúas. Agora mesmo non estou traballando nada concreto porque estou pendente dunhas probas que fixen, a ver se saen, non sei moi contento, verdade? Non creo que toque, pero sí teño cousas que están pendentes de sair xa á luz. E no mes de xuño estrenase unha serie para Netflix que se chama Clanes, na que teño aí pois, un certo peso, non só físico, sino tamén na serie. E rodei aí un pouco unha película cunha directora moi potente aquí en España que se chama Iciar Bollaín, unha película sobre un caso real que ocorreu aquí en España a principios de século, e esa película sairá no mes de setembro aos cines. Despois tamén ten que sair outra serie que se chama Rapa, unha última temporada na que fago un pequeno papeliño aí. E tamén estou pendente de que se estrea outra serie tamén en Netflix que se chama Animal Salvaje, que tiven a sorte de traballar con moita xente de Galicia porque se rodou aquí, que o protagonista é Luis Zaera. Sabes quen é Luis Zaera? O das bestas tamén. Aquí en Galicia hai petróleo, morrerá sendo petróleo, xa o di el. Entón, fixemos unha serie que ten que ver co mundo rural, co mundo dos animais, na que el fai de veterinario, e eu, pois mirade como son as cousas, se nas bestas eu facía de vendedor de ovellas, pois nesta serie son o propietario dunha granxa de ovellas, co cal non me importa dicir que é o mesmo personaxe que apareceu primeiro nas bestas e un par de anos despois descubrimos que ten unha granxa nas inmediacións de Santiago de Compostela onde cría as ovellas que despois ia a vender á feira das bestas. Así que, bueno, todo iso está pendente de sair e de proxectos próximos, pois non sei que pasará con esa peli, non son moi optimista, a verdade, pero virán cousas, teñen que vir. E senón, pois faremos comedia, contacontos, actuacións, entrevistas, eu que sei, o que nos boten. Menos traballar, calquera cousa. Bueno, pois moitas grazas, Pepe, por vir a Tofoxo. Foi un placer. Estades tan afastados do centro que eu non coñecía este centro e mira, así tive a oportunidade de coñecer máis cousas da Estrada que me quedaban aí no tinteiro e nada, espero que o que vos contei aquí pois vos
pois poden servir para algo, para ao mellor pensar en dedicarvos a isto, non sei. Pero o caso que foi un ratiño moi xeitoso, moi agradable, grazas a vos.